Hai preto dun ano aparecían os primeiros vertidos no litoral pobrense da Ribeiriña procedentes dos depósitos de hidrocarburos soterrados na antiga fábrica de la Onza de Oro. Daquela, a Demarcación de Costas do Estado, a administración responsable das obras de rexeneración da zona, realizou unha serie de prospeccións para determinar a orixe exacta e o alcance dos vertidos. A día de hoxe, o Concello da Pobra non coñece aínda as conclusións deses estudos, polo que requirirá a Costas a presentación do informe e se está previsto acometer algunha actuación. Non temos coñecemento de o estudio ou a prospección que iba a facer Costas, a demarcación de Costas na zona onde se fixo a rexeneración para saber, a posibilidade de que estes vertidos se sigan producindo, se non se van a seguir producindo, que masa de terreo hai contaminada. Eu teño aquí o informe de actuación que nos pasou a propia demarcación de Costas, onde podemos ver, pois imágenes onde se ven a terra completamente impregnada de hidrocarburos. Eu creo que isto, a ciudadanía o vese un pouco, donde foron os depósitos que se retiraron e, efectivamente, aí afloraba e estaba contaminado o terreno con hidrocarburos. Agora estánse infiltrando cara ao mar, ou polo menos todo é o que indica, e nós queremos coñecer o resultado dese estudio, que nos digan se teñen pensado actuar, facer algo ou non, si esperan que vayan a menos e que desaparezcan co tempo porque non hai moito volumen de terra contaminada. O vertido rexistrado a pasada semana non é puntual, senón que son frecuentes as filtracións, aínda que de pouca entidade. O Concello preocupanlle as posibles afectacións medioambientais, polo que contactará tamén co Servizo do Litoral da Consellería de Medio Ambiente, quen ostenta agora as competencias da costa galega, e tamén co Intecmar para coñecer o estado dos bancos marisqueiros próximos. Hai ora un traspaso de competencias, co cal tamén nos vamos a dirixir ao Servizo de Litoral, dependente da Consellería de Medio Ambiente, e tamén vamos a solicitar, como xa fixemos no pasado, o Intecmar, si teñen novos análisis e resultados sobre como está afectando ao marisco e a zona da Ribeiriña, principalmente. Nos análisis que temos aquí, que xa nos mandaron durante o ano pasado, pois hubo afeccións, hubo momentos que hubo que pechar o banco marisqueiro, estaba na valla afectada, aínda que sí que non chegou a afectar ao banco dos Raposiños nin ao de Cabo de Cruz, que son os máis importantes e próximos. Dende o Concello da Pobra lembran que non teñen competencias neste ámbito, polo que, a pesar da preocupación, tan só pode limitarse a instar ás administracións competentes a actuar e buscar solucións.